Estou de volta no famoso efecto trampa de Galicia. Case 3 meses pasaron e aínda sigue a primeira cámara. Ten telarañas e todo. Por sorte para min e tamén para ela puiden captar de novo unha xineta, pero neste caso levaba un coello na boca. A miña intención era gravar os animais que acceden á balsa baixando polo piñeiro caído. Efectivamente, a xineta grande colle habitualmente o carreiro da balsa. En cambio, o exemplar novo deixouse ver outra vez pola paralela cun gazapo nas fauces. Supoño que atoparía o tobo máis próximo. Como vedes, é un cazador moi xeitoso. Vale, perfeito, a outra tampouco a roubaron, imos ver que temos. Tiña curiosidade por saber quen usa estes escalóns para baixar ao efecto trampa e cal é a razón. E observamos que hai un individuo que baixa case todas as noites e isto podería ser para cazar animais atrapados. De feito, nesta escena vemos como se sorprende e move as orellas ante algo e ao final acaba por depredar. Non sei que presa é, podería ser mesmamente unha arra verde. As xinetas da zona quizá aprenderon a aproveitar a trampa como fonte de alimento. Ademais, atopei unha letrina desta especie, un punto no que un ou varios exemplares defecan para intercambiar información. E para acabar, fixadevos como esta vez a xineta viu un sapo cunqueiro e non lle fincou o dente, quizá pola bufotoxina. Deume tempo a rescatar algún bichiño como a Pelophylax perezi ou o pintafontes verde, Triturus marmoratus. Dous máis. Ven pa aquí e ven pa aquí. Eres un anfibio nesta zona e tes 3 opcións. Unha, caer neste efecto trampa, non tes auga, é bastante perigoso. A outra é caer ou nacer neste que tes moita auga, pero no verán non tanta e ademais non cumpres unha función biolóxica como é expandirse. E a mellor é a terceira, que é estar fora. Botovos un poquinho de humidade e sodes ceibes. Para xente que coñece este lugar, imos intentar mobilizar as administracións. Basta con escribir as súas redes sociais por privado, polo momento. Non quero dicir onde estou porque a día de hoxe non ten sentido que eu incentive a algunha persoa a vir e ter un accidente. O que está claro é que este sitio é unha trampa, pero con algunha pequena solución pode ser moi valioso.